Xosé Manuel Rodríguez, o Verao, o Evaristo, o Chemari, o Manolo do Val de Quiroga, o Gafotas, o Cachín e o Mouriño, que desde Lugo levaba a comparsa para que esa denominación de orixe primeiro viño da terra se levara a cabo, pois penso que son a historia desta Ribeira Sacra, ou representan a historia de todos os viticultores e adegueiros que traballaron por este proxecto maravilloso. O pregón, que é un evento que este ano estivo a cargo de Xosé Manuel Silva, Cuqui Silva, coñecido aquí en Chantada, e que é a terceira vez, como el mesmo comentaba, que dá o pregón da Feira do Viño de Chantada. Moi bons días. Bons días, moi bons días. Contenos como é que son 3 veces xa nese palco. Bueno, porque cando piden unha cousa, xente que quere, pois é difícil decir que non. Non lle veía moito sentido, pero despois vinllo, porque dixen, bueno, porque non, fai 19 anos que dei outro, pasaron moitas cousas, entón, pois, vamos a intentar facer un comentario do que pasou, do futuro que pode vir, desde un punto de vista dun chantadino, pero que tamén non podo decir que non teño un certo coñecemento do mundo do viño, do mundo da agricultura. Eu creo que é unha moi boa realización todo o que pasou no mundo do viño da Ribeira Sacra. Gustoume tamén poñer algún elemento de preocupación, non é porque nunca mellor dito que un sector como o viño o exceso de éxito pode producir unha borrachera, entonces creo que hai que cuidar todo isto porque ten unha certa fragilidade. Nos vimos que fixo así un repaso deses inicios, fixo incidencia neses inicios do que é a denominación de orixe, non? Moi importante porque sempre detrás de todo isto sempre hai pois unhas persoas, non? Que levan adiante estas grandes ideas que hoxe en día levaron a que se coñeza este territorio con un nome común que nos une a todos estes concellos do Miño e o Sile. Vostede facía incidencia neso, pareceume unha idea moi interesante. Hoxe falamos da Ribeira Sacra, hai 20 anos non tanto. Home, un caso, eu creo que único, eu non coñezo outro en toda Europa que sea unha denominación de orixen a que fai a creación dunha comarca. O sea, normalmente é o contrario. O sea, a denominación de origen Champagne nace na zona de Champagne, a denominación de origen Rioxa nace na Rioxa, pero non é a denominación de origen a que lle dá o nome a Rioxa. Aquí o ben elexido nome Ribeira Sacra dalle o nome a toda a comarca. Eso a mí parece un elemento interesantísimo e único. Hai un concepto agora mesmo pois de comunidade que se está xerando, non, en torno a isto de Ribeira Sacra, foi declarada ben de interese cultural no ámbito autonómico, quere ser patrimonio da humanidade. Como valora vostede esta idea e esta meta? Bueno, dixeno antes, pero ahora vou dicir máis claro, porque está máis grabádelo, entonces, é dicir, todas estas cousas, as imágenes de calidade dun sector que como é un patrimonio da humanidade comportan obrigacións, moitas obrigacións, e xeneran valores de reconocimiento públicos e privados, cousas económicas, cousas culturales, pero xeneran moitas obrigacións e as obrigacións hai que valoralas. Entón, claro, ser patrimonio da humanidade ou ben de interés cultural que agora, pois representa que a xente que está traballando e vivindo sobre iso ten que facer cousas que antes non facía e que lle van a representar un incremento dos seus gastos. O sea, eu creo que hai que intentar buscar os orzamentos adecuados para que se poda producir esa sostenibilidade, porque senón ao final haberá problemas. Se a UNESCO declara a Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade, non vai a facer unha transferencia bancaria ao día seguinte. Esa idea temos que desbotala. Iso hai que o que pasa é que, bueno, pois eu creo que incluso puxen un exemplo, hai moitas veces que ti podes subvencionar algo cultural porque eso vai a xenerar unha economía na zona e un aumento na zona,
pois hai actividade económica que se desenrola, haberá máis restaurantes, máis hoteles, máis e todo eso ten un valor que lóxicamente despois repercute, pero de entrada eu creo que se non hai un apoio é moi difícil. Eu quedeime moi sorprendido desde que estou no Cervín ver que a Ribeira Sacra é o único lugar que non recibe unha axuda anual que pode ser grande ou pequena para que a xente se manteña na actividade. É moi raro, eu penso que é a máis difícil de todas. Por que? Pois por unha razón moi sencilla, porque son moi pouco choros. Home, os orzamentos públicos, eu xa estudei toda a miña vida, orzamentos públicos son limitados sempre, o sea, para facer unha cousa que sacar a outra. Entonces, priorizar a veces é complexo, ¿no? Pero eu creo que é precisa unha axuda por hectárea para que a xente se manteña na actividade, porque senón van a desaparecer. E por outro lado, é moi importante para min darlle a Ribeira Sacra a súa verdadeira dimensión. Hai máis da mitad de hectáreas abandonadas. Entón, se a eso non se lle dá unha solución, van a empezar a surxir hectáreas en outras zonas que, por suposto, penso que siguen sendo Ribeira Sacra, pero que xa non son tan tradicionales como as anteriores. Eu creo que primar as plantacións nas tradicionales, nas que están, que vemos en todos lados, cando vas polo Miño, cando vas polo Sil, dices, bueno, aí hai unha viña abandonada, eso deberíase de evitar, se se pode. Esta foi unha das, preocupacións que amosou vostede durante o pregón. Xosé Manuel Silva pois ocupou durante toda a súa traxectoria profesional diversos cargos, tamén moito tempo en Europa, non, relacionados coa agricultura. Unha das cousas nas que iba rematando pois a súa etapa foi precisamente, o comentaba agora, no dos dereitos de plantación. Que outras, mirando cara ao futuro, que outras metas debemos de ter aquí no ámbito da agricultura e do sector primario, non? Porque está o tema do viño e eso ten que vir rodeado e acompañado mellor de manter outras actividades, non? Nas que podemos ser potencia e non estamos explotando mellor como quixéramos. Bueno, vamos a ver, eu penso que pode haber moitas, non? Galicia ten que producir cousas con moito valor añadido. É dicir, Galicia non debe solo, hai que medir ben as palabras para que a xente despois non diga o que non ten que decir, non debe vivir solo de enfriar leite, vender leite enfriado a unha... O sea, nós cando vemos os exemplos que hai hoxe aquí, varios, de xente que emprende dar un valor añadido importante ao sector leiteiro, pois eso é moi bon, non? O sea, entón, creo que o exemplo do viño foi moi claro. O viño foi un éxito. Por que non o pode ser o sector do leite? O leite eu penso que tamén pode ter, está empezando xa. A mellor vai un pouco máis despacio do que debería ir, pero está empezando. Hai outro elemento para min que é importante, que Galicia pode facer unha gran aposta pola agricultura ecolóxica. A agricultura ecolóxica que eu non son un fanático, non son un convencido, pero non un fanático. Penso que ten uns nichos de mercado importantísimos e un aumento moi grande. En Galicia está se producindo moito. O Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica ten o premio Arisa deste ano. Pedíronme que dera unha conferencia sobre agricultura ecolóxica o día 29 cando se entrega o premio, e tamén direi algunhas verdades, o sea que, por lo menos, o que eu creo que son as miñas verdades. Entón, eu iría por algo de moito valor añadido, porque o produto con pouco valor añadido en Galicia é moi caro de producir, nunca seremos moi competitivos. Pero hai bastante, eu creo que no mundo da horta podense facer cousas, no mundo da carne xa hai boas experiencias. Creo que hai que ir por aí, pero eu creo que a xente debería de mirar o viño, porque o viño foi realmente un éxito importante e con moi pouco apoio público. O sea, foi unha cousa que saliu con moi pouco apoio público. Entón, bueno, pois eso, eu diría eso, aumentar o valor añadido, agricultura ecolóxica, máis produtos de horta, eu diría que por aí van as cousas. E outras cousas, estudialas moi ben, como poden ser os olivos no Monte do Faro. Eu non os vexo, pero, bueno, ao millor
van a ser moi exitosos, pero eu non os vexo. Eu as cousas que non as vexo tamén as digo. Está moi ben anotar, todo o que acabo de decir para o futuro económico próximo que nos preocupa moito aquí. Faláronse de moitísimas cousas nese pregón, fuxir un pouco, volvendo á idea inicial desta entrevista, pois fuxir deses localismos que sempre temos aquí, pero no bon sentido, esas pequenas rivalidades. Vostede, por exemplo, ten orixes no Saviñao, pero é un chantadino de pro e convencido. Falaba dunha frase que me apuntou agora unha persoa que estaba escoitando o pregón e me dixo: pregúntalle por eso de que me encantou de que o Sil leva auga e o miño leva o viño, non? Bueno, cando éramos pequenos, tía, que eres moi noviña, pero sempre se decía que o miño levaba a fama, pero que o caudal do Sil era moito máis forte, non? Eso era, pois eu creo que no caso do viño é distinto, o sea, é dicir, as ribeiras do Sil teñen moitas famas, moi bons índices Parker, pero hai máis cantidad de viño no miño, o sea, Escairón, ou Saviñao, sí. Pantón, Chantada, Taboada, producen máis cantidad, eso é, pero bueno, eu eso digo porque claro, son de aquí e aquí hai que ser de aquí, pero eu son enormemente integrador, o sea, eu creo que si se conseguiu facer unha Ribeira Sacra única, por favor, non empezar a ter problemas nos integrantes desa Ribeira Sacra, porque ese concepto é o que nós temos que vender, porque é suficientemente pequeno como para non ter que partilo, non? Pero bueno, as rivalidades regionales ten que haber, será mellor a outra feira do viño, pero isto ten máis xente, moita máis xente, a mellor é moito mellor esta, o sea, esas cousas forman parte do progreso, da mesma maneira que ti tes progreso dicindo, eu fago mellor viño que a ti, dice, xa o farei eu ano que ven mellor que a ti, eso é boa cousa, non? O sea, pero vamos, eu penso que estaba obligado a decir que son miñota. Bueno, esa competencia sana, claro que sí. E dándolle xa unha volta para ir rematando a entrevista, pois imos ir a seguir falando de viño, pero dándolle unha volta a entrevista e falar un pouco pois máis do persoal. Vostede agora vive en Madrid, pero ven moito a Chantada, falamos moito de viño porque estamos na Feira do Viño, pero o viño representa moito seguramente tamén no día a día, na vida de todos os chantadinos e das persoas, non? Quero dicir, que significa o viño na nosa cotidiana, na nosa cultura? Home, eu penso que hai un amor polo viño grande, non só que a xente consume, que iso é importante, sino que a xente fala de viño, gustalle falar de viño, e ademais en moi pouco tempo, nunha xeneración, pasouse de tomar viño no San Lucas o que houbera, agora a xente dice, a min gustame máis isto que o outro, isto está mellor, o sea que hai unha certa cultura do viño. Económicamente, eu penso que no Ayuntamiento de Chantada a zona de Ribeira representa pouco respecto ao resto, pero en cambio ten unha notoriedade moi grande. Claro, eso é un valor que hai que manter, o sea, probablemente sea a zona máis visitada, e hoxe, se ti asocias Chantada a unha produción, probablemente sea máis viño que outra cousa, inda que a cantidade é pequena. A mí gustaríame que tamén se asociara a leite, tamén se asociara a carne, tamén se asociara a produtos de horta, xa non sigo. Está moi ben, xa deixou moi boas ideas. E nada, temos que ir rematando porque nos apremia aquí o tempo, a entrega de premios deste ano que se vai a producir pois en breves instantes. E nada, queríamos que lle deixase algunha mensaxe aos seus veciños e amigos chantadinos queridos que con tanto calor pois estiveron presentes nese pregón que ademais foi moi emotivo pola súa parte. Bueno, pois simplemente que intentarei traer algunha pregonera os próximos anos que o faga mellor que a min e que sea moito máis divertida. Eso, que fareino. Foi moi divertido, fareino. E moi útil. Traeremos pregoeiras no futuro. Pois moitísimas gracias, encantadísimos de entrevistalo. Gracias.